Ao longo destes días, concellos da Raia, a un e outro lado do río Miño, estarán conectados pola música, a literatura e o patrimonio na contorna do Baixo Miño. Desta volta tocoulle o Concello de Tomiño cunha experiencia enogastronómica e música la tendan. O lugar elixido para desfrutar desta experiencia son estes viñedos de Altos de Torona. Petiscos Icfen é a antesala dun festival internacional que busca dinamizar o territorio tendendo pontes a un e outro lado do Miño. Maridar a música co patrimonio, coa literatura e tamén co mundo vinícola, porque creemos que estas son as nosas raíces. Esas raíces sempre estiveron bañadas polas augas deste río, as encargadas de perfilar as capacidades culturais e económicas dos raianos. Viñedos con historia como este de 94 hectáreas, onde producen case o 100% de albariño. Pero bueno, aquí temos esa peculiaridade que nos deu ese gran río Miño, porque fai millóns de anos chegaba ao pé do viñedo. Nestes petiscos do festival, que se celebrará a mediados de xullo en Tui e Valença, quixeron incluir a máis concellos da Raia para visibilizar todo o seu potencial. Nós estamos encantados de que Tomiño e Salvaterra sexan unha pequena parte tamén, unha pequena ampliación dese festival, e creemos que pode ser moi positivo. Há uma convivência diária, seja ela social, cultural, económica, e por isso para nós, enfim, não há uma fronteira. En esta maridaxe cultural, patrimonial e gastronómica, a un e outro lado da Raia, non podía faltar a música, o carón dos viñedos e con vistas ao país veciño. Sobre o escenario, ML Cuarteto, vindeiro sábado nas adegas de Fillabó en Salvaterra, quenda para a soprano Laura Molina e para a pianista Paula López Atanet.